A Confraría de Rianxo solicita a apertura da venda de vieira en fresco. Desde o Pósito sinalan que os resultados en toxina están por debaixo dos 20 microgramos. A Confraría de Rianxo vende a anunciar a súa intención de abrir a venda de vieira en fresco. Desde o Pósito aseguran que as últimas analíticas sacadas rexistran unha melloría en canto aos niveis de toxina. É un tema polo que levan xa bastante tempo mirando, co fin de solicitar a súa apertura, como ben indica o patrón maior de Rianxo. Xa levamos tempo mirando por este tema, polo tema da vieira en fresco, incluso mandamos unha petición a Desenvolvemento Pesqueiro polo tema de facer un muestreo para analizar como estaba en toxinas e todo. Veunos de negativo, veunos unha contestación incluso maiores, pero, bueno, aparte de todo eso, falamos cas depuradoras e incluso ahora vamos a falar tamén cas conserveiras para intentar facer unha reunión para a semana e intentar mirar que os niveles de toxina este ano, por exemplo, cando Porto de Cambados estuvo extraendo, a orden de comercialización da vieira, o artículo 2.1 é moi claro, pon que cando dá por debaixo de 20 miligramos en toxina, esa vieira poderíase comercializar en lonja, ser subastada en lonja. A intención é poñer a vieira en fresco coa comercialización nas lonxas por 3 motivos. E o que vamos a facer é intentar, entre todos, que se poida comercializar nas lonjas. Por 2 motivos, unha polo tema, por 3 máis ben, unha polo tema de rentabilidade para os mariñeiros, non podemos depender só dunha empresa que se económicamente ou se ele teñen mercado ou non teñen mercado, poder extraer ese tipo de produto. Outra, que as depuradoras entrarían noutro nicho de mercado que poderían abrir con outro tipo de produtos e poderían entrar en competencia en lonjas á hora de subastas. E despois o tema das conserveras, que antiguamente enlataban. O que faríamos con esta apertura nova de comercialización sería que se animaran máis barcos en enero, febrero e marzo ao tema da vieira para comercializar en lonja, e o que faríamos con isto é remover máis o sustrato da ría. En caso de que se aprobara, deberían sentarse para facer un plan de explotación conxunto. A idea que sería marcar un plan entre todos, entre Consellería e máis as cofradías implicadas, porque aquí sempre falamos só de Cambados e de Rianxo, e hai cofradías como Ribeira, Vilanova, me parece que algún Cabo de Cruz, ten algúns que teñen resto de vieira, habría que sentarse, falar, pois aparte que habría que falar de topes e incluso de aperturas, neste sentido, porque o que non queremos tampouco é sobreexplotar un recurso, habría que ter un control sobre ele, en ese sentido tamén. Non estamos demandando unha cousa, pero non ao tolo. Temos as ideas moi claras en ese sentido. A venda da vieira en fresco suporía un gran punto positivo para os mariscadores da ría, xa que os beneficios serían considerables. Para a nosa, incluso para outras cofradías. Depois os mariñeiros estarían libres de ir á cofradía donde vexan eles que lle é máis rentable vender. Darían un beneficio ao resto das cofradías e incluso aos mariñeiros, porque non centrarías todo nunha cofradía, centrarían máis cando hai depuradoras que andan por todas as cofradías e incluso pescantinos poderían comprar sempre cando depurando nunha depuradora, como facemos cos moluscos todos. Doutra banda, desde o Pósito tamén apostan por realizar xornadas de promoción da vieira como se fai doutros produtos. Tamén, así como se fan para outros produtos, demandamos que se faga unha promoción de que a vieira está dando por debaixo dos niveles que están marcados dos 20 miligramos en toxinas e que está dando ben e que se anime a xente ao consumo en fresco nese motivo. A parte de todo isto, que estamos dando a posibilidade a que outra vieira, como a francesa e todo esa, nos esteja comendo o mercado cando nós temos vieira en este aspecto para poder comercializar cas depuradoras.